Bueno, este tipo de cuencos que se facían antiguamente para o pan e todo iso, os torneiros de antes cortaban a madeira durante o inverno, na menguante da luna, e entonces facían as pezas en bruto para que secara, e cando estaba seco xa remataban e facían. Bueno, vámoslle, despois falamos. Hai quen dice que o tempo de afilar nunca se perde.
Esta é a típica copeta do pan para botar o pan ao forno, cousa que cando os torneiros antigamente as facían para uso cotidiano nas casas, solían cortar a madeira no menguante das lunas, según o tipo de madeira que fora, así tiña importancia, porque depois a madeira non se apolilla. Bueno, está sin rematar, pero...
E o aceite de liñaza, este xa ten 2 ou 3 maus. Falle esta gracia e acabado a madeira. Bueno, está sin rematar, pero é unha demostración nada máis como... E a ventaxe desta llerga que usaban os torneiros, a llerga, é que, sí, é a modificación do zoqueiro para poder tornear con ela. Esta terá moitos anos, eu teño esa aí de máis de 100 anos.